estamos rodeados de corruptos, de xente que nos goberna, somos como marionetas e o que queremos é loitar por a nosa cidade e cambiala, mudala. Ante todo, transparencia e honestidade. E salir á rúa e preguntarlle a xente polos barrios que é o que lles preocupa, que é o que necesitan para o seu barrio, que é o que queren, tanto en actividades deportivas, como en sanidade, como en educación, para os nenos, para a xente adulta, para os maiores. Entón, o que salimos é preguntar para, entre todo, poder cambiar o concello, poder... pois satisfacer a maioría da xente.